Pouco a pouco, o Parque Empresarial de Té, en Rianxo, vai cobrando vida co asentamento de novas empresas. Hoxe, a xerente de Solo Empresarial do Atlántico, entidade pública que xestiona este polígono, anunciaba a venda doutra parcela, neste caso a conserveira Cerqueira, na actualidade asentada en Ribeira, e que en breve trasladará a súa produción a Rianxo. Se trata dunha noticia, unha moi boa nova para Rianxo e para toda a comarca, posto que se mantén aquí, onde unha importante extensión de terreo vai ser ocupada por esta histórica xa fábrica, nun sector, ademais, que se vai preocupar do que tamén estamos traballando ambas administracións e institucións, cal é o medio ambiente, pois que seña unha empresa con accións e actividades sostibles, pioneiras no reciclamento dos recursos, etcétera, como se explicará no seu día ou explicará mellor a empresa. O alcalde Adolfo Muiños mostrou tamén a súa satisfacción por esta nova, xa que a medio prazo suporá a chegada dunha empresa de gran formato que apostou por desenvolver o seu proxecto empresarial no municipio. Estamos falando dunha empresa importante, probablemente sexa a empresa máis importante que vai, por así decirlo, dominar o parque empresarial, tanto en actividade como en número de traballadores que poidan acudir aquí. É un proxecto, efectivamente, que busca ser respetuoso co medio ambiente, un proxecto que, de alguma maneira, activará tamén determinados servizos que ten o parque, como é o da nosa depuradora, que estaba a expensas precisamente de que houbera un gran proxecto que fixera impulsar a depuración existente. A venda desta parcela cunha extensión aínda por determinar, pero que suporá preto do 25% da superficie total do parque empresarial, fai pensar o executivo rianxeiro na posibilidade de desenvolvemento dunha segunda fase do polígono, para que xa hai unha bolsa de terreo destinada a este fin, no Plan Xeral de Ordenación Municipal, a carón do actual.